Sendeirismo, unha actividade saudable. Os camiños e sendeiros galegos son un reflexo da nosa historia e das formas de vida e sistemas de comunicación dos galegos. O sendeirismo revalorízaos evitando a súa desaparición e facilitando a conservación destes. Camiñar máis de 30 minutos ao día permítenos fortalecer os nosos músculos, diminuir os niveis de colesterol, mellorar a circulación, diminuímos os riscos de diabetes e hipertensión, reduce o noso nivel de estrés, proporciónanos un sentimento de benestar xeral. Sinalización. Sendeiro de gran percorrido. Identifícase coas cores branca e vermella e coas siglas GR. Estes grandes traxectos realízanse en varias xornadas, dado que a súa longitude é superior aos 50 km. Sendeiro de pequeno recorrido. Identifícase coas cores branca e amarela e coas siglas PR. A súa longitude oscila entre os 10 e os 50 km. Sendeiro local. Identifícase coas cores branca e verde e coas siglas SL. A súa longitude é de menos de 10 km. Antes de sair a calquera ruta, debemos informarnos sobre esta. Se é posible, debemos conseguir un mapa desta. Tamén debemos planificar cantos kilómetros ou o tempo de duración da ruta para saber canta auga e alimentos debemos de levar para non nos encontrar sen abastecemento. Na pequena mochila que usemos, deberemos de introducir a auga e os alimentos. É aconsellable tamén levar un asubío por se nos perdemos. O teléfono móvil coa carga completa de batería. A crema de protección solar, que inicialmente 30 minutos antes da ruta aplicaremos no noso corpo. Se temos sede, é un síntoma de deshidratación. Por iso, nunca debemos de ter sede, se bebemos polo menos cada 30 minutos. Canta distancia ou tempo de ruta debemos de facer? Vai depender da túa condición física e a dos teus compañeiros. Sempre debemos de pensar nos máis débiles e adaptar o tempo da camiñada a eles. E tamén é importante que o grupo sempre vai unido durante toda a ruta. Para non nos perder, sempre debemos de manter o último punto de referencia que vimos. Deberíamos de saber volver ao último sinal para volver a orientarnos. A que velocidade debemos de camiñar? Non debe de ser superior á que nos permite conversar cos nosos compañeiros mentres camiñamos. Debemos de ter unha boa respiración e nunca que o noso camiñar nos provoque arquexar. Como apoiamos os pés? Sempre debemos de colocalos ao andar buscando a máxima adherencia ao terreo. Non colocar as puntas nin pequenas partes do calzado cando o apoiamos no chan. Cando hai rochas e ocos no terreo, debemos buscar o máximo apoio co noso pé. Nos descensos, debemos de baixar o centro de gravidade para que nos permita, en caso dun esbarón, estar máis preto do chan. Desta forma, evitamos lesións. É recomendable utilizar bastóns ou un pau que encontremos, xa que son unha axuda como apoio extra nos terreos en descenso e ascenso. Galicia está chea de rutas e sendeiros. Pregunta nos concellos e infórmate antes de realizar calquera ruta. Anímate e comparte cos amigos e compañeiros os sendeiros de Galicia.